é chamada tamén a Porta do Perdón, está nun lateral que dá á Plaza da Quintana na Catedral. Esta porta ábrese todos os anos santos. Mellor dito, ábrese o 31 de decembro do ano anterior e cerrase o 31 de decembro do ano santo que remata. Parece ser que toda persoa que pasa por esta porta, despois de haber comulgado e oído misa na catedral, ten indulxencias plenas para poder entrar no reino dos ceus. De todas formas, esta característica da porta parece que foi o arcebispo de Santiago, don Alonso de Fonseca, o que o instituiu baseándose no ano xubilar que facían os romanos, que facían unhas festas con respecto ao seu santo tamén xubilar. Nesta porta había que dá á Plaza da Catedral, está rodeada de unhas estatuas que parece ser que o que está en riba que é Santiago Apóstol. A Praza da Quintana, antigamente, tamén estivo dedicado como un cementerio. Na actualidade, é unha praza onde se realizan diversos actos culturais.